días a todos. Comenzamos a rolda de prensa do Consello. Como ven sendo habitual, comenzamos ofrecéndolle os datos actualizados dos pacientes afectados por coronavirus. Neste momento, a data de onte ás 21 horas, había 37 persoas hospitalizadas con COVID, un 96% menos que durante o pico da pandemia. 5 pacientes eran os que quedaban nas UCIs, un 97% menos tamén que no pico da pandemia, e 731 persoas estaban sendo atendidas nas súas casas a través do sistema de telemedicina, e seguimos con 615 falecidos. Nunca nos cansaremos de mandarlle o pésame ás súas familias e de recordar a todos e cada un dos falecidos durante a pandemia. Neste momento, pois, a patoloxía COVID está sendo residual tanto en aforos hospitalarios, é dicir, camas en planta de hospitalización, e tamén en camas de UCI. Concretamente, o número de persoas que están sendo atendidas nas UCIs supón o 1,06% das camas de UCI, e o número de pacientes COVID en hospitalización supón o 0,50% do total das camas de sanidade en Galicia. Estamos pouco a pouco arrancando a actividade hospitalaria. Xa estamos co 39,3% de camas baleiras, baixamos casi 10 puntos. Chegamos a ter 3.000 longas camas, 3.000 e pico camas. Neste momento estamos con camas disponibles 2.918, o cual significa que estamos ocupando paulatinamente as camas hospitalarias con outro tipo de procesos, con cirurxía programada e con tratamentos xa tradicionais nos sistemas sanitarios. E polo que se refire á posición de Galicia no conxunto do Sistema Nacional de Saúde, según os datos que facilita o Ministerio de Sanidade, Galicia e Canarias son as dúas comunidades autónomas coa menor taxa de letalidade, é dicir, as dúas comunidades que tiveron mellor comportamento de falecementos en relación co número de contaxiados, e tamén o indicador de número da mortalidade por 100.000 habitantes. Galicia está na metade, por debaixo da metade de España. Galicia presenta unha porcentaxe de falecidos por 100.000 habitantes do 22,52 e a media de España está no 57,67. Estes son os datos, insisto, do Ministerio de Sanidade agregados polo conxunto das comunidades autónomas. Por tanto, a evolución continúa a ser positiva. A media de contaxios diarios na última semana é de 6 casos. E, sin dúbida, non podemos baixar a guarda, pero o certo é verdade que se actuamos con responsabilidade, podemos conquerir unhas condicións xa de maior tranquilidade nas próximas semanas. Insisto, o que ocurra a partir de agora depende de nós, maioritariamente. Depende da conducta individual e colectiva dos galegos que teñamos nas casas, nos centros de traballo e nas rúas. Por conseguinte, reiteramos o respecto. Polo respecto a 615 persoas falecidas, polo respecto ás súas familias, pido ese mesmo rigor e esa vacina de distanciamento físico, que é a única medida efectiva para evitar contaxios en Galicia e no resto de España. Como saben, o Consello da Xunta decretou a principios do mes de maio un loito oficial que duraba 30 días, considerando que o Goberno Central decretou un loito oficial que dura 10 días, conxugando esas dúas decisións, o loito oficial en Galicia finalizará o 6 de xuño, dado que estamos dentro do loito nacional que dicta o Goberno Central dende fai uns días. Esperemos, probablemente o 13 de xuño, facer un acto de homenaxe aos falecidos e ás súas familias. Vamos a intentar organizar ese acto ese sábado 13 de xuño e intentaremos, unha vez realizado, que o pobo galego poida expresar os seus respetos e manifestar a súa dor
a todas as familias que perderon a un ser querido. No Consello da Xunta, como ven sendo habitual, estamos traballando nos tres ámbitos da pandemia, no ámbito sanitario, no ámbito económico e no ámbito social. Hai unha serie de medidas que se traducen en seguir traballando no ámbito sanitario, pero, por suposto, con maior incidencia cada vez máis nos ámbitos económicos e sociais. No ámbito sanitario, o Consello aproba a contratación das obras do inicio do novo Hospital Público da Coruña. Licitamos a remodelación do primeiro edificio por un importe de 13 millóns de euros. No ámbito económico, por unha banda, autorizamos hoxe a sinatura dun convenio de colaboración para inxectar máis de 210 millóns de euros aos agricultores e gandeiros, anticipando o mes de xullo as políticas agrarias comuns, é dicir, a PAC. Isto suporá unha inxección de liquidez a máis de 27.000 familias en Galicia. Tamén destinamos un programa de 16 millóns de euros para subvencionar os custes no que están incurrindo os comercios, as peluquerías, os servicios en xerais, é dicir, os autónomos e as PEMES para adecuar aos seus establecementos as normas de seguridade e de higiene COVID. Esos 16 millóns de euros os destinamos, pois, para financiar a instalación de medidas de protección, tanto para os traballadores como para os clientes, en beneficio dos autónomos e en beneficio das pequenas e medianas empresas. Do mesmo xeito, aprobamos un paquete de 8 millóns de euros para suplementar os ERTEs de menor cuantía e tamén para suplementar aqueles maiores de 55 anos que perderon o seu traballo como consecuencia da pandemia, para suplementar as súas indemnizacións. E, en cuarto lugar, no ámbito destas políticas de reactivación, traemos un paquete de medidas de conciliación laboral por un importe de 40 millóns de euros que a Consellería de Política Social elevou ao Consello da Xunta para a súa deliberación e que o Consello da Xunta traslada de forma inmediata á Mesa de Diálogo Social para que a próxima semana esta Mesa de Diálogo Social poda valorar este paquete de axuda a conciliación por 40 millóns de euros. Se trata de un bono cuidado extraordinario para a infancia, para que aqueles pais, nais, que están traballando podan contratar a unha persona que coide dos seus fillos no fogar. Se trata de bono cuidado extraordinario para os maiores dependentes e discapacitados que acuden aos centros de día, que están pechados. Se trata de reactivar os campamentos de verán a partir do mediados de xullo e tamén de axudar as escolas infantís e os centros de día para facer fronte aos seus custos fixos durante toda esta pandemia que levou ao peche das escolas infantís e dos centros de día. Este paquete de medidas de conciliación para facilitar a vida familiar, tanto as familias con fillos de menos de 13 anos como as familias con dependentes, como consecuencia do peche das instalacións das escolas infantís e dos centros de día, supón, sen ninguna dúbida, un impacto enorme desde o punto de vista de recursos públicos, pero entendemos que é necesario para que as familias podan reactivarse e podan acudir aos seus postos de traballo tendo un cuidador do menor ou do maior no domicilio. Outros asuntos do Consello da Xunta. Damos continuidade a 3 convenios de colaboración entre a Secretaría Xeral para a Igualdade dentro do Pacto de Estado contra a Violencia de Xénero. Se trata de convenios que temos coas universidades de Galicia, as 3 universidades, o coñecido Proxecto Fénix, que é un acordo coa Asociación Alar Galicia para proxectos de inserción social e coas 3 universidades galegas. Este Proxecto Fénix, que é unha iniciativa pioneira de reeducación para menores, así como outros 3 convenios coas universidades galegas para recoller e reforzar e ampliar os valores igualitarios e a educación afectivo-sexual. En relación cos protocolos sanitarios para poder exercer con seguridade o dereito ao voto de todo o pobo de Galicia convocado para o 12 de xullo. Aprobamos este protocolo con todas as garantías para dar seguridade sanitaria
tanto os votantes como os membros das mesas electorais. Este protocolo foi avaliado pola Federación Galega de Municipios e Provincias, foi elaborado pola Dirección Xeral de Saúde Pública e validado pola Comisión Clínica do Servicio Galego de Saúde. Este protocolo establece unha serie de medidas e recomendacións que foron avanzadas polo vicepresidente da Xunta e polo Conselleiro de Sanidade e que recordo dunha forma sumaria. A mascarilla será obrigatoria para os electores. Poderán traela da súa casa ou poderán ter dereito a unha mascarilla no colexio electoral. Tamén será de uso obrigado para, por suposto, os membros da mesa. Contarán con 4 mascarillas que se entregarán ao inicio da xornada electoral para a súa renovación durante o día e contarán todos cunha pantalla facial facilitado pola Administración Electoral. Os electores deberán tamén iniciar as mans antes de votar e haberá botes de solución hidroalcohólica a disposición de todos os electores, igual que a disposición dos membros das mesas electorais. Dentro das medidas xerais, estas refírense a evitar aglomeracións e garantir as distancias físicas entre os electores. Se procurará manter a distancia de seguridade de 2 metros e no caso de que non sexa posible, polo menos de 1 metro, e entendemos que ese metro será suficiente dado que todos irán provistos de máscaras. Tamén se organizará a entrada dos votantes que deberán acceder con carácter xeral, salvo as persoas que necesiten un apoio, deberán de acceder de forma individual e deberá haber preferencia para aproximarse á mesa electoral onde está a urna para os maiores de 65 anos. En todos os locais, a Xunta colocará cartelería onde se marcarán as pautas sanitarias, onde se indicarán os fluxos de circulación dentro dos locais e tamén se intensificará a ventilación e as actuacións de limpeza e desinfección de pomos, portas e outros lugares onde normalmente as persoas que acudimos aos colexios electorais podemos tocar ou ter contacto con eles. Ademais, a Xunta porá en marcha un equipo de 130 profesionais encargados de velar pola seguridade dos colexios electorais. O Goberno galego tamén solicitou ao Goberno central que se formalice a facilidade do voto por correo. Precisamente onte mesmo, a Xunta Electoral Central comunicou ao Goberno de Galicia e ao Goberno de Euskadi as novas facilidades para o voto por correo. Así, acepta a Xunta Electoral Central que a solicitude de voto por correo se pode facer de forma telemática a través da página web de Correos mediante sinatura electrónica. En consecuencia, non será necesario acudir a unha oficina de Correos para solicitar o voto por correo. Adicionalmente, tamén se aceptou a proposta de establecer protocolos que faciliten a entrega da documentación electoral polo carteiro no domicilio do solicitante e, se o solicitante o considera oportuno, nese mesmo acto poderá entregarlle o carteiro ao voto seleccionado dentro da documentación electoral que o carteiro entregue a ese votante. De tal xeito, pois, que no mesmo momento o personal de Correos, baixo a súa responsabilidade, deberá de levar o voto á oficina de Correos para posteriormente, de acordo co regulamento de voto por correo, se entreguen dende as oficinas de Correos os colexios electorais o voto que recibira ou recepcionase durante o tempo habilitado para votar por correo. Vinculado a isto, hoxe tamén aprobamos o manual para as persoas que integran as mesas electorais. Vai dirixido ás persoas que resulten designadas por sorteo para que se familiaricen co seu labor e poidan desempeñar o labor de presidir ou de ser vocales da mesa con eficacia. As medidas do manual quedan suxeitas ás indicadas no protocolo de saúde pública, medidas preventivas dentro do ámbito sanitario. Serán remitidos pola Xunta aos concellos a partir do 13 de xuño, data na que comenzarán os sorteos públicos para a designación das persoas que integren as mesas electorais e que se poderán producir ata o 17 de xuño. Por tanto, temos prácticamente finalizada todo o que é a estrategia para votar de forma segura en todos os colexios electorais que se conforman cada vez que hai eleccións ao Parlamento Autonómico. Outros asuntos de interese. Hai poucos días cumpríamos 2 anos da explotación da pirotecnia de Páramos, no concello de Tui, como recordarán.
Hoxe acordamos prorrogar ata finais do ano 2020 as axudas destinadas ao pago do alugueiro das persoas afectadas por esta explosión que aínda non poderon regresar ás súas vivendas por atoparse en proceso de rehabilitación ou reconstrucción das vivendas dos que eran titulares. Quedan neste momento 9 familias que, insisto, aínda non remataron a rehabilitación, ben porque houbo demora no inicio das obras derivada das limitacións de acceso a esa zona totalmente destruída, ou ben porque se tratan de zonas especialmente afectadas por contaminación de amianto. A Xunta de Galicia leva investidos na desgraza de Mos máis de 3 millóns de euros, 3.190.000 euros, 3 millóns adicado ás achegas realizadas para a reconstrucción e rehabilitación de vivendas e para o enxoval, e tamén uns 150.000 euros para financiar os alugueres das familias durante o tempo que necesitaron coas axudas públicas para rehabilitar as vivendas destruídas pola explosión pirotécnica. Aprobamos o regulamento da Lei de Protección da Paisaxe de Galicia. Nos convertimos na única e segunda comunidade autónoma que ten unha regulamentación específica de paisaxe en España. Xunto con Cataluña, Galicia, a partir de xa, ten un regulamento que concreta, determina e especifica que cuestións debemos de facer para poder construir respetando a paisaxe e os valores paisaxísticos e o patrimonio da paisaxe na comunidade autónoma. Se trata de protexer, de xestionar e de ordenar a paisaxe en desenvolvemento coa Lei de Protección da Paisaxe de Galicia e tamén coa Lei do Solo. Se prevé que todo plan, programa ou proxecto derivado de políticas públicas ou de actuacións privadas deberán considerar na súa elaboración os valores paisaxísticos e diferenciais das áreas ás que afecte. Por tanto, o que facemos é concretar mediante un regulamento as previsións legais, tanto da Lei do Solo como da Lei de Protección da Paisaxe, para garantir a integración das actuacións que fagamos tanto de iniciativa pública como de iniciativa privada. Deberán de garantir a integración da paisaxe nos instrumentos de ordenación territorial e urbanística e tamén dos instrumentos de planeamento urbanístico deberán incorporar a maiores cando se trate de paisaxe urbana. En definitiva, lograr a mellor integración e minimizar o impacto na paisaxe é o que pretende este regulamento. Se fai de forma concreta, se establece nos casos en que é necesario, solamente será preceptivo obter o informe do Instituto Galego do Territorio cando queremos actuar en solo rústico de especial protección paisaxística e para usos e actividades compatibles co Plan de Ordenación do Litoral. E só para obras grandes. Non será necesario a licencia no caso de obras menores. Estamos falando de 8,5% do territorio de Galicia, é dicir, territorios de especial protección paisaxística ou territorios contemplados no Plan de Ordenación do Litoral, é o 8,5% total de territorios. Nese caso, para facer obras menores non será necesario unha autorización expresa para realizar outras obras de movimento de terras ou outras obras de impacto paisaxístico, si será necesario que o Instituto de Ordenación do Territorio nun plazo máximo de un mes, 30 días, se ten que pronunciar para autorizar ou, no seu caso, axustar a solicitude que se presente. En resumo, finalizamos a nosa legislación de protección da paisaxe con este regulamento, unha vez que tengo visto prace dos órganos de asesoramento feitas as alegacións en información pública e informado tamén polo Consello Consultivo. En materia forestal, aprobamos definitivamente o Plan de Prevención e Defensa contra os humos forestais 2020, unha vez que onte obtivo o respaldo do Consello Forestal. Como recordarán, se trata de un plan que ten non poucas novidades. En primeiro lugar, é un plan con protocolos de todas as xentes, 7.000 traballadores, que van a cuidar o noso patrimonio forestal e ambiental durante estes meses e que, por suposto, teñen que protexer a súa saúde cos protocolos sanitarios que o propio plan contempla. O dispositivo humano contará con maior presencia temporal dos efectivos ao territorio. Efectivamente, hai 984 traballadores, o personal fixo discontinuo,
que empezou traballando 3 meses, despois se incorporaron 4 meses, despois os contratos foron de 5 e xa este ano serán de 6 meses a estes 984 traballadores que duplican o contrato temporal coa Xunta de Galicia. O operativo global ascenderá a 7.000 personas, haberá 360 motobombas, medios aéreos, que contemplan a dotación de maior capacidade de transporte de auga. Tamén se incorporarán 10 drones para darnos información do que está ocurrindo nos montes e nos bosques de Galicia. E hai máis de unha dúcia de instruccións e protocolos que permiten o traballo de personal en condicións óptimas de seguridade e hixiene. Este Pladiga ten máis de 30,6 millóns de euros dedicados á prevención, traballos de prevención que están neste momento en execución. Empezamos o 18 de maio, unha vez que a situación da pandemia nos permitiu empezar a traballar na limpeza das franxas, nos núcleos, na limpeza das estradas. Levamos traballando dende o 18 de maio e intentaremos facelo ata o 13 de xullo, se as condicións climatolóxicas o permiten. Estamos actuando en 46.000 hectáreas, limpando esas hectáreas e en 5.800 kilómetros de pistas e estradas na comunidade autónoma. Baixamos as parroquias de alta actividade incendiaria un 60%, pasando de 71 parroquias a 28. Esos son os datos técnicos que aconsellan facer esta baixada para concretar efectivos nas 28 parroquias de maior concentración. E quero agradecer o esforzo que van a realizar estas 7.000 personas que xa viñeron facendo esforzos desinfectando 7.000 exteriores de centros de saúde, de residencias de discapacidade, de residencias de terceira idade, de todo tipo de instalacións durante a pandemia e que agora se enfrontan para asegurar o cuidado e o patrimonio medioambiental da comunidade autónoma. Moitísimas gracias polo traballo e moita sorte nesta campaña de lumes. No ámbito das políticas económicas, a inxección de liquidez ao agro, tanto os agricultores como os gandeiros, de 210 millóns de euros a partir do mes de xullo, é unha das medidas de reactivación económica que a pandemia aconsella executar. Agradecemos as 5 entidades financeiras que están traballando con nós, a Banca, Caixa Rural Galega, Sabadell, Santander e CaixaBank, que se poñen de acordo coa Xunta de Galicia para facer estes anticipos a 27.000 agricultores e gandeiros por un valor de 210 millóns de euros. No mes de xullo, en consecuencia, sin esperar a outono, chegarán ás casas destes 27.000 traballadores do sector primario 210 millóns de euros sin coste para os agricultores e gandeiros. A comisión destes préstamos será financiada pola Xunta de Galicia e o 1% do importe do préstamo será financiado o 100% pola comunidade autónoma. Os 27.000 interesados deberán realizar a solicitude de préstamos antes do 31 de xullo. O prazo máximo para a formalización será de 15 días. O empréstito será amortizado no momento do cobro da subvención, obxeto do pago, o cual suporá a cancelación inmediata. Por tanto, se pode xa retirar ese diñeiro a partir de xullo, e no momento en que se ingrese a través da Unión Europea, automáticamente ese préstamo queda cancelado e, en consecuencia, o banco recupera o préstamo e o agricultor e gandeiro nada ten que poñer, dado que os custes financeiros os asume a comunidade autónoma. Levamos 300 millóns de euros anticipados no sector da agricultura e da gandería, sendo, por suposto, unha obriga das administracións públicas a sensibilidade da liquidez que se necesita neste momento de pandemia económica que estamos vivindo na economía española e en boa parte dos países da Unión Europea. Outros asuntos en materia de economía, empezando por sectores económicos concretos, sectores do taxi e VTC. Se trata de axudar a este sector moi castigado pola pandemia, e se trata de financiarlle as mamparas que, por razóns de seguridade e hixiene, se instalarán nos taxis e en vehículos de aluguer con conductor. Vamos a financiar prácticamente a totalidade do custe da mampara, entre o 80% e o 100% do custe, dado que vamos a financiar 75 euros por mampara e vehículo, que é aproximadamente o que custa unha mampara
tradicional. Se subvencionan as mamparas que se instalasen dende o pasado 1 de marzo ata o vindeiro 31 de xullo. Por tanto, este é un compromiso co sector do taxi que hoxe queda cumplido. Seguimos na páxina económica. Garantizamos os centros especiais de emprego e as empresas de inserción laboral os máis de 3.300 contratos que, a pesar de non poder ir a traballar como consecuencia da pandemia, seguiron cobrando e seguirán cobrando todos os meses as súas nóminas. Se trata de evitar os despidos, se trata de evitar os impagos e se trata de garantir a 3.300 persoas con dificultade para acceder ao mercado laboral por ter discapacidade ou estar en inclusión social, e os 110 centros especiais de emprego e os 12 empresas de inserción laboral e os 3.300 traballadores que teñen estas institucións seguirán percibindo o 100% dos seus salarios financiados pola comunidade autónoma. Outro importante inxección económica. Se trata de un froito do diálogo social como é poder complementar a 9.000 familias a percepción das súas indemnizacións no caso de estar en ERTES. Son os salarios máis modestos que a Xunta de Galicia, de acordo cos sindicatos Comisións Obreiras UGT e a patronal, vai a suplementar con un importe de 8 millóns de euros. 6 millóns de euros para a suplementación dos ERTES de menor cuantía económica mensual e outros 2 millóns de euros destinado a maiores de 55 anos que perderon o seu traballo como consecuencia da pandemia económica. Estes 8 millóns de euros forman parte dos acordos do diálogo social que pechamos coas organizacións sindicais. Outra inxección se refire aos autónomos e ás PEMES. 16 millóns de euros para financiar os custes de adecuación dos locais das instalacións de PEMES e autónomos, instalacións necesarias para asegurar a seguridade dos traballadores e dos clientes que entren nos comercios, nas tiendas, nas perruquerías, nos autobuses, nas garderías ou en calquer outro comercio ou institución resida por autónomos ou pequenas e medianas empresas. A concurrencia destes 16 millóns de euros será unha concurrencia non competitiva, é dicir, os primeiros que presenten as solicitudes recibirán de forma prioritaria as axudas de estes 16 millóns de euros. Estes apoios se destinan a adquisición de equipos de protección individual e de desinfección, adaptación dos espazos con equipamentos de seguridade, a realización das obras de renovación, de limpeza ou de ventilación de aire e a posta a disposición dos clientes de información relativa ás medidas hixiénicas ou de protección. Por unha banda, as axudas directas aos comercios de proximidade e ás perruquerías de menos de 10 traballadores e menos de 300 metros cuadrados, financiaremos o 100% das medidas activadas, cun mínimo de 300 euros e un máximo de 1.200 euros por comercio ou perruquería. A isto destinamos 5 millóns de euros. Destinamos outros 5 millóns de euros a todo tipo de servizos para apoiar o 80% dos investimentos a PEMES de menos de 5 traballadores, cun mínimo de 1.200 euros de axuda ata un máximo de 3.750 euros de axuda. Destinamos tamén para os autobuses de transporte discrecional e o transporte de mercadorías para adecuar as cabinas dos autobuses e do transporte de mercadorías con axudas de ata 3.000 euros por cada autobús ou camión. Destinamos tamén aos establecementos de hostalería, de restauración, de axencia de viaxes e outros locais turísticos axudas de 1.200 euros de entre 1.200 euros e 300 euros en función da obra ou da acomodación do local que pretendan facer. En definitiva, establecemos axudas cun mínimo de 300 euros ata un máximo de 3.000 euros para os autónomos e a pequena e mediana empresa para os gastos que supón a adecuación do seu local ou do seu autobús ou camión
ou hostal, hotel, cafetería, etc. Poñemos a disposición do sector de autónomos e de PEMES 16 millóns de euros de forma inmediata e eu pido que se presenten as solicitudes a maior rapidez para que poidan cobrar tamén a maior rapidez. Unha vez concedida a axuda, automáticamente nesa notificación de concesión haberá un anticipo do 50% de esos 300 ata 3.000 euros por axuda individual de acordo co programa que acabo de referir. Entramos na segunda parte das actuacións para loitar contra a situación económica e social que estamos vivindo, sin esquecer a situación da sanidade. Hoxe autorizamos suministros á área sanitaria de Ourense por 700.000 euros e á área sanitaria de Coruña por 371.000 euros. Perdón, 320.000 euros na área da Coruña. Se trata de adquisición de material sanitario, de investimento para suministro de material de laboratorio, de artigos de roupa, de artigos de hostalería, desbotables, de reforzos dos servicios de limpeza, de material informático, etc. De todo aquilo que tuvieron que gastar para facer fronte á pandemia sanitaria. Último asunto. Dentro da sanidade, a contratación do inicio da primeira obra do novo Hospital Público da Coruña. Con esta obra de 13 millóns de euros empezamos a cumprir o compromiso de facer un novo hospital público na cidade herculina. Ten 4 melloras esta obra, se pretende crear unha nova área do hospital de día. En segundo lugar, aumentar a dotación das camas de UCI e de cuidados intermedios. En terceiro lugar, ampliar as urxencias e as consultas externas e tamén ampliar as camas de hospitalización. Como saben, neste momento temos aprobado un plan director que supón facer un novo hospital público na cidade. E este novo hospital público suporá 200.000 metros cuadrados máis de superficie hospitalaria, é dicir, o doble da actual superficie hospitalaria do Hospital da Coruña. Contará cun aumento do 108% dos postos de urxencias, de un 49% de incremento de consultas, de un 30% incremento de quirófanos, un 15% máis de camas, das cuales o 55% serán habitacións individuais e un incremento do 90% de postos de hospitalización de día. En total, esta nova infraestructura que temos comprometida para a cidade da Coruña ten un presuposto de obra de casi 300 millóns de euros, 302 millóns de euros, máis 100 millóns de euros de equipamento, os que hai que sumarlle os 100 millóns que levamos invertidos nos últimos anos no Hospital da Coruña. No Hospital da Coruña ampliamos o servicio de urxencias, ampliamos a central de esterilización e tamén ampliamos o bloque quirúrxico con quirófanos novos. Pois ben, agora iniciamos o novo Hospital da Coruña con esta primeira obra de 13 millóns de euros. Esta obra de 13 millóns de euros ten como obxectivo rehabilitar un edificio dos que van a quedar no novo hospital, hai outros edificios que se van a demoler, este se vai a rehabilitar, e ten como obxectivo, en primeiro lugar, ampliar os servicios de farmacia, de urxencias e mantenimento. Vamos a habilitar unha sala de observación con 4 boxes e 10 camas sillóns, ademais dun control de enfermería e aseo no ámbito das urxencias, e tamén vamos a ampliar en 250 metros o servicio de farmacia. Noutra planta vamos a situar os hospitais de día, 102 postos de hospitales de día no novo complexo hospitalario da Coruña. Hospitales de día de oncoloxía, de alergoloxía, de hematoloxía, hospital de día polivalente e oficina de coordinación de trasplantes. Isto supón tamén a creación de 32 locais de consultas externas. Por tanto, esta obra que faremos na cuarta planta dese edificio supón 102 postos de hospitalización de día e 32 consultas locais para os profesionais sanitarios. Noutra planta ampliaremos a hospitalización con 29 camas. Na planta sexta ampliaremos para crear unha unidade de cuidados intensivos e unha unidade de cuidados intermedios con 30 camas novas. Significa, ademais, nesta sexta planta, outras 29 camas de hospitalización divididas en 18 habitacións, 7 individuais e 11 habitacións de 2 camas. En definitiva, esta obra primeira do novo Hospital Público da Coruña
Supón un crecemento de 58 camas de hospitalización, 30 camas de UCI e cuidados intermedios, 102 postos de hospitalización de día, 29 consultas externas, máis ampliación do servicio de urxencias, servicio de farmacia e servicio de mantenemento. E, por último, a proposta de paquete de medidas para a conciliación. Familias con nenos de ata 12 anos, familias con persoas con discapacidade ou familias con dependentes, vamos a axudalas, dado que os servicios que atendían tanto os nenos como os maiores e os discapacitados permanecen cerrados dende o 13 de marzo. É un paquete de medidas que será elevado á Mesa de Diálogo Social que celebraremos a próxima semana para a súa análise e aprobación definitiva. Ao longo desta semana, a Consellería de Política Social fixo unha rolda de consultas cos representantes dos centros de día e as escolas infantís, tanto públicas como privadas, e o sector da discapacidade que permanece pechado dende o 13 de marzo. Unha vez escoitadas as opinións dos traballadores e as opinións do sector, unha vez avaliada as consultas coa comunidade médica, a Xunta vén de decidir que as escolas infantís, os centros de día e ocupacionais de Galicia non retomen a súa actividade ata o curso que ven. E, sendo conscientes da decisión que isto supón para as familias, tanto con fillos como con maiores, é necesario establecer un programa específico para axudar a esas familias na que ambos os dous proxenitores están traballando, non poden facelo con teletraballo e é necesario que abandonen o domicilio familiar e é necesario, en consecuencia, que haxa unha previsión para axudar a atender a esos nenos ou a esos maiores, dado que os centros públicos e privados os que acudían permanecerán pechados ata o 1 de setembro deste ano 2020. Tomamos esta decisión porque nos parece que ante as dúbidas, sobre todo das distintas sensibilidades das escolas de pediatría no conxunto de España, nos parece que non podemos garantir a seguridade 100% dos nenos de 0 a 3 anos, dado que é imposible manter a distancia física cando operan cos seus cuidadores nas escolas infantís. E do mesmo xeito non podemos garantir a distancia física nos centros de día e nos centros de discapacidade cando nestos centros se require unha terapia onde a proximidade a estas persoas é básica para os profesionais e para os usuarios. Sendo conscientes de todas estas dificultades sanitarias, pois o que fixemos foi diseñar un paquete de axudas, un paquete extraordinario de axudas de conciliación que elevaremos, como digo, ao diálogo social a próxima semana para a súa deliberación. Este paquete de medidas conta con 4 grupos de beneficiarios. Familias con nenos de ata 12 anos incluído, rapaces e rapazas de entre 8 e 18 anos, persoas maiores ou con discapacidade usuarias de centros de día ou centros ocupacionais e institucións e organizacións que xestionan as escolas infantís, os espazos infantís e os centros de día e os centros ocupacionais. A tal efecto, diseñamos unha serie de paquete distinto en función de estemos falando de nenos, estemos falando de maiores ou estemos falando de centros. En primeiro lugar, un bono cuidado extraordinario para a infancia dotado de ata 18 millóns de euros. Este bono estará dotado con 500 euros ao mes para cada familia beneficiaria e estará vixente mentras estean pechados os centros, é dicir, ata 1 de setembro, e se poderá aplicar con efectos retroactivos dende a declaración de alerta sanitaria o 13 de marzo. As familias que durante ese tempo, dende o 13 de marzo ata agora, ou as familias que a partir de agora contraten a un cuidador para os seus nenos de ata 12 anos incluído, terán unha axuda de 500 euros ao mes ata o 1 de setembro. Poderán solicitala, pois, todas esas familias que teñan fillos
que estean na educación infantil ou en educación primaria. As condicións: que os dous proxenitores traballen fora da casa. Se son familias monoparentais, pois é evidente que o proxenitor que traballe fora da casa. Os ingresos de familia non deben de superar 806 euros por cada membro da familia, salvo nas familias monoparentais, que poderán chegar a 2.500 euros o mes. E os servicios se contratarán despois da declaración de emerxencia sanitaria, é dicir, a partir do 13 de marzo. As familias que non necesitaban un cuidador porque levaban os seus nenos á escola, porque levaban os seus nenos ás garderías, e que están na eventualidade de que non poden teletraballar e teñen que incorporarse aos seus postos de traballo e non pode quedar ninguén na casa para cuidar os fillos, teñen dereito aos seus 500 euros o mes. No caso de que contrataran dende o 13 de marzo, dende esa época, e no caso de que aínda non que contrataran, no que contraten a partir de xa ata o 1 de setembro. Entendemos que pode haber máis de 36.000 familias beneficiarias de este bono extraordinario de cuidado infantil. A segunda proposta é os campamentos xuvenís para os rapaces entre 8 e 18 anos. Estamos diseñando unha edición atípica, unha campaña de verán coa maior protección de historia. Estamos rediseñando os circuitos dos albergues de infantos xuvenís, dos campamentos xuvenís, e entendemos que a mediados de xullo poderemos abrir esos albergues cunha serie de medidas e de protocolos para intentar tamén a conciliación durante as vacacións a esas familias que teñan fillos entre 8 e 18 anos. A terceira cuestión é o bono cuidado extraordinario para a dependencia, cun investimento de 11 millóns de euros. Do mesmo xeito, as familias que contraten a un cuidador, que contrataran un cuidador dende o 13 de marzo, ou que o contraten a partir de agora, sempre que teñan algunha persona con discapacidade ou algunha persona dependente que acudía a centros ocupacionais ou a centros de día, terá dereito a 500 euros o mes. Do mesmo xeito, ademais, no caso de que esa persona con discapacidade ou esa persona de dependencia necesite axudas específicas de rehabilitación, tamén, ademais dos 500 euros o mes, facilitaremos ata un importe de 1 millón de euros sesións de terapias de estimulación e rehabilitación para esos maiores ou para esos discapacitados. En relación cos centros e as escolas infantís que non están obtendo ningún ingreso como consecuencia do seu peche, abrimos unha liña de axudas extraordinaria vinculada a que se acollesen a gratuidade para segundos fillos e terceiros. Como saben, a partir de 1 de abril, a Xunta de Galicia tiña previsto financiar o 100% as escolas infantís que tuveran segundos e terceiros fillos da mesma unidade familiar. Pois ben, neste caso, a esas escolas infantís que se acollían a este programa terán dereito a unha axuda global de 6 millóns de euros. E, por último, tamén faremos axudas aos centros de día mediante unha orden específica para poder facer frente aos seus custes fixos durante a suspensión da actividade. Estamos falando de unha orden de 4 millóns de euros. En definitiva, este é un paquete extraordinario ante unha situación extraordinaria para unha conciliación familiar nun momento de extraordinaria dificultade que vamos a evaluar dentro do diálogo social e que a Consellería de Política Social informou o Goberno no día de agora para deliberar. Dada a trascendencia social, a trascendencia económica que ten esta decisión, comunicámola dende xa porque entendemos que as familias que aínda non contrataron ese cuidador o podan ir contratando para que a partir de xuño, xullo e agosto, como mínimo, podan ter esas axudas de 500 euros mensuais, tanto para os fillos de ata 12 anos incluído, como para os maiores dependentes e as persoas con discapacidade que convivan no domicilio familiar, onde ambos os proxenitores teñan a obriga de traballo presencial nas súas empresas ou nos organismos onde teñan a súa actividade laboral. Mais nada, ata aquí o contido e alcance do Consello da Xunta. Moitísimas grazas.
Buenos días. La región hace referencia a dos informes conocidos ayer y pide conocer la opinión sobre ambos. El primero, de Abanca, centrado en la economía, en la que refleja un moderado optimismo tras evidenciar los efectos del freno a la actividad económica. Y el segundo, del Comité de Expertos del PSDG, centrado en clave sanitaria y crítico con la gestión de la crisis sanitaria por parte de la Xunta. Ben, en relación co informe da entidade financeira Banca que estuvemos observando, nos parece que, primeiro, normalmente todos os estudios e os gabinetes de estudio de todas as entidades financeiras son gabinetes sólidos que traballan cunha metodoloxía correcta. Nos parece que é un estudo sólido e correcto. As previsións da Xunta de Galicia, tanto as previsións propias do Instituto Galego de Estadística como as previsións do Comité de Expertos que ten a Comunidade Autónoma asesorando desde fai varias semanas, acreditan que a economía de Galicia vai a ter un impacto, sin dúbida, e que probablemente ese impacto sexa menor a media da economía española. Nos parece, en todo caso, que temos que ser prudentes ao respecto. Acabamos de coñecer os datos do INE da perda de venta en comercio minorista. Galicia é a comunidade autónoma que menos perda en comercio minorista tivo, de acordo coa información publicada polo Goberno Central. Hai outros indicadores de reactivación da produción de vehículos. Hai outros indicadores de exportación no ámbito textil que nos albergan algunhas esperanzas de que a economía galega sexa castigada un pouco menos que a media da economía española. Como é natural, isto non é ningún consolo, senón a constatación de que parece indicar, sobre todo se o sector do turismo nacional se comporta como esperamos, todo parece indicar que a economía galega vai a sufrir un durísimo golpe, pero ese golpe vai a ser superior á media da economía española. En relación con outra información relativa aos expertos de un informe dun partido político, concretamente o Partido Socialista Obreiro Español en Galicia, eu, por respeto aos profesionais do Servicio Galego de Saúde que fixeron o informe, por respeto á comunidade científica que estuvo traballando no informe, por respeto aos datos, prefiro non facer comentarios sobre ese informe. Entre outras cousas, porque hai unha serie de contradicións no propio informe que se comentan por si mesmas. É evidente que a taxa de letalidade e a taxa de falecementos por 100.000 habitantes acredita o propio informe que é moito millor que o resto de España. Non hai moito máis que falar. Pero decir que eso ten que ver co virus é simplemente descoñecer como se mide a taxa de letalidade e a taxa de falecementos por 100.000 habitantes. A taxa de letalidade non ten nada que ver co virus. A taxa de letalidade é o número de falecementos por o número de contagios. E o número de falecementos por número de contagios, Galicia xunto con Canarias ten os mellores datos de España. E a taxa de falecementos por 100.000 habitantes, Galicia ten a metade dos falecementos que a media de España. Por tanto, cando se pode criticar estes datos, me dá a sensación que, máis que os expertos do Partido Socialista, me dá a sensación que este informe está correxido por algúns políticos do Partido Socialista. Non creo eu que un médico do Partido Socialista poda suscribir unha contradición como é comparar a taxa de letalidade e a taxa de mortalidade por 100.000 habitantes dicindo que son datos malos cando son os mellores datos de España en términos obxectivos e en términos de medición correcta. Pero, en fin, non creo que sexa moito máis interesante ese tipo de comentarios. Por respeto, insisto, a todos os epidemiólogos, os profesionais de infeccións dos hospitais, os urxenciólogos e os intensivistas do Servicio Galego de Saúde, creo que non merece moito máis comentario ese suposto informe do Partido Socialista. A veces refírese aos rebrotes no ámbito local que se están a producir estes días en algún lugar de España. Pregunta como afectaría a votación un rebrote focalizado nun concello ou nunha zona concreta de Galicia que podría provocar que un número de cidadáns tuvesen que quedar illados. Se ten prevista algunha estrategia para este extremo? O que temos que loitar é para que non se produzcan os rebrotes, ese é o obxectivo número 1.
No caso de que antes das votacións se poda producir un rebrote concreto nun barrio concreto nunha cidade ou que se poda producir un rebrote concreto nun concello, nun municipio, pois teríamos que actuar como corresponde. Estableceríamos protocolos de conformidade de Consulta Electoral Central, que é o que vimos facendo dende este instante tanto o Goberno vasco como o Goberno de Galicia. Tentaríamos por todos os medios que o dereito civil, o dereito ao voto, o dereito de sufraxio, non quede afectado por algunha contención ou algún rebrote que se poda producir ailladamente no territorio. O que sí está claro é que cada día que pasa vamos confirmando máis que as eleccións se van a producir nun ámbito de seguridade, así o concreta o propio Goberno Central e así o concretan os datos epidemiolóxicos de Galicia. Sobre a cuestión do rebrote, La Voz de Galicia pregunta se ten detectado algún brote localizado de epidemia en Galicia e canta xente se contratou para facer o seguimento destes posibles contaxios. En primeiro lugar, o que fixemos foi facer un protocolo contra o rebrote. Galicia, non sei se outras comunidades o teñen, dende logo a Administración Central non o aprobou. Galicia ten un protocolo médico ante un rebrote sanitario. En segundo lugar, en Galicia hai unha serie de persoas profesionais que están buscando, rastreando posibles contaxios como consecuencia do virus. Unha vez que detectamos unha persona con PCR positiva, automáticamente establecemos un análise de círculo de persoas que tiveron contacto nos últimos días con él para ir directamente a esos fogares e a esas persoas e facerlle un test PCR para confirmar si poden ou non están contaxiados. En terceiro lugar, nos centros de atención primaria temos un protocolo para que no prazo máximo de 24 a 48 horas calquer paciente con sintomatoloxía COVID sexa sometido a un test e unha PCR. E, por último, tamén temos un protocolo de información interna entre os centros de saúde e os centros hospitalarios e a Dirección de Saúde Pública para facer o seguimento desde o punto de vista sanitario de todos esos posibles pacientes que aparecen con sintomatoloxía COVID. Por tanto, levamos traballando xa fai semanas mediante un protocolo clínico único e mediante unha relación directa entre os centros de saúde, os hospitais, dentro da mesma área de saúde nas que se distribuye a comunidade autónoma. Hai varias preguntas sobre Alcoa. Alerta Digital pregunta si en empresas como Nissan y Alcoa se podría seguir el modelo de Venezuela nacionalizándolas. Mire, en relación con Alcoa, si a alguien no le coge por sorpresa este golpe en el empleo de más de 600 familias, porque a las 534 hay que unirle las más de 130, 140 familias de las empresas auxiliares. Digo que si a alguien no le coge por sorpresa es al Gobierno, porque el Gobierno central estaba advertido desde hace mucho tiempo de que Alcoa no podía operar a los precios de la energía eléctrica que tenemos en España. Por tanto, esto no es ninguna novedad. Lo venimos diciendo desde hace años al Gobierno de Rodríguez Zapatero, al Gobierno de Rajoy y al Gobierno de Pedro Sánchez. Con el Gobierno de Rodríguez Zapatero y con el Gobierno de Rajoy buscamos soluciones para que Alcoa pudiera operar. Y con el Gobierno del actual presidente Sánchez no hemos encontrado la mínima intención del Gobierno central para que Alcoa siga operando. Por tanto, esto no es ninguna novedad. El Gobierno lo sabía desde hace tiempo. Miembros del Gobierno visitaron conmigo Alcoa. Delante del Comité de Empresa se comprometieron a que Alcoa tuviese una tarifa eléctrica que fuese compatible con el mantenimiento de la producción de aluminio primario en España. Esto no me lo cuentan, esto lo viví yo en las visitas a Alcoa. Ministros, presidente del Gobierno, cuando visitaba Galicia, se comprometía en un precio que pudiera compatibilizar la producción de aluminio primario en España y, por lo tanto, la viabilidad económica de esa factoría. Desde octubre del 2018, el Gobierno de Pedro Sánchez se ha comprometido con Alcoa y, lamentablemente, al menos hasta ahora, no puedo decir que haya cumplido ni uno solo de los compromisos asumidos. Por tanto, para concretar este asunto, lo primero que tenemos que saber es si el Gobierno de España quiere o no que haya una factoría de aluminio primario en España.
Si el Gobierno de España quiere que este metal, que es uno de los metales que más se utiliza y que más se utilizará en el futuro, se produzca en España, si quiere, el 50% del problema está resuelto. Pero si no quiere, esto no lo vamos a poder resolver, ni con una fórmula ni con su contraria. No estoy pidiendo nada que no hayan hecho los gobiernos anteriores. Estoy pidiendo lo mismo que le pedí al presidente Zapatero y al presidente Rajoy. Exactamente lo mismo. Que haya una tarifa compatible con la producción de aluminio primario en nuestro país. Lo segundo que quisiera trasladar es que ya no bastan palabras. Con las palabras no bajamos el precio de la luz. Con las palabras no podemos producir aluminio primario. Con las palabras las cubas de Alcoa no funcionan. Primero fueron promesas, después fueron disculpas. Ahora se trata de socializar la culpa. Lo cierto y verdad es que lo que tenemos es que concretar de una vez si el Gobierno quiere o no quiere una fábrica de aluminio en España. Y de momento sus acciones es que no le interesa este sistema de producción. Pero añado, por último, ojo, porque si Alcoa cierra, como consecuencia de los precios de la energía en España, habrá otras empresas electrointensivas de otras comunidades autónomas que también cierren. Y, por lo tanto, esto es el primer aviso a toda la industria electrointensiva del noroeste y del norte de España. Yo espero y deseo, insisto, que en las próximas semanas podamos andar el camino que no hemos andado en este año y medio y pongamos un precio estable para los próximos años a las industrias electrointensivas y dediquemos las mismas cuantías económicas que dedicó el Gobierno de Rodríguez Zapatero y el Gobierno de Rajoy a las empresas electrointensivas. Si esto se hace, Alcoa tiene viabilidad. Si esto no se hace, Alcoa no tiene viabilidad y, por lo tanto, los despidos serán masivos. Insisto, no estamos diciendo nada distinto de lo que hemos venido diciendo. Lo que estamos es constatando la dudosa voluntad del Gobierno de que quiera mantener una fábrica de aluminio primario en España. Todo parece indicar que la política energética del Gobierno es una política energética con un sustento ideológico fundamental, donde lo que interesa es la ideología y no los costes de esa política energética. Y cuando una política energética no tiene en cuenta los costes, automáticamente la industria se destruye porque la ideología no crea puestos de trabajo, la ideología no disminuye los costes energéticos. La ideología mal planteada lo que hace es hacer inviable muchas industrias en nuestro país. Nos Diario pregunta que opinión lle merece a proposta da totalidade dos sindicatos que forman parte do Comité de Empresa de Alcoa de solicitar ao Goberno do Estado a intervención da factoría de San Cibrao e a súa incorporación ao sector público. Eu acabo de intentar facer un análise que o Goberno comparte en relación coa situación de Alcoa. O primeiro que temos que saber é se o Goberno central, o Goberno de Pedro Sánchez, quere ou non quere que haxa unha factoría de aluminio primario en Galicia. Factoría de aluminio primario en Galicia, que é a única factoría de aluminio primario en España. Si queren este tipo de industrias, hai solución. Si non queren este tipo de industrias, e a súa política enerxética non se vai a adecuar a este tipo de industrias electrointensivas, isto non ten ningunha solución, nin con intervención, nin sin intervención. Si a necesidade para a produción de aluminio primario é que o precio do megavatio este no entorno de 35-38 euros. E o precio do megavatio no último ano superou os 50 euros. Se ademais agora isto se ven a xuntar cunha disminución da demanda de aluminio como consecuencia da crise en España, da crise Europa e na crise mundial, evidentemente estamos na tormenta perfecta. Non hai ningunha empresa, nin esta, nin ningunha no futuro, que vai a facer aluminio primario en España se non ten un horizonte de coste enerxético. Os costes enerxéticos de produción de aluminio supoñen o 40% do total dos costes de esa industria. Se non hai un coste parametrizado cunha horquilla de prezo, non hai ninguén, nin capital público, nin capital privado, que poida producir aluminio no país.
Por tanto, insisto, o primeiro que temos que saber é se o Goberno central quere ou non quere que en España haxa unha fábrica de aluminio primario. E eu, despois de un ano e medio dialogando e intentando traballar co Goberno central, a resposta que teño é unha resposta que, de momento, dentro das prioridades do Goberno central, non está a facer unha política enerxética adecuada para as industrias electrointensivas. E isto, lamentablemente, non é unha opinión, é un feito que xa nos atopamos cun aviso de despido de 534 familias directas, o que supón aproximadamente unos total de 700 empregos na Mariña Lucense. Sí, Cadena Ser quere saber se mantivo contactos co Goberno central para buscar solucións para a Alcoa. Moitísimos. Dende que cheguei, os mesmos contactos que mantiven co secretario de Estado de Enerxía do Goberno de Rajoy ou co ministro de Enerxía do Goberno de Rajoy, incluso co presidente Rajoy cando foi necesario, e tuvemos 2 episodios de crise como consecuencia dos precios de enerxía, o mismo contacto que tiven coa vicepresidenta cuarta do Goberno e coa ministra de Industria do Goberno Sánchez, incluso a ministra de Industria acompañei no seu compromiso explícito diante do Comité de Empresa na reunión que tuvemos en Alcoa e nas conversas que mantiven co presidente do Goberno sempre que tiven ocasión falaba de Alcoa e das Pontes como os dous sistemas industriais e enerxéticos que máis lle preocupan á comunidade autónoma. Por suposto que seguiremos mantendo contactos co Goberno central, pero neste momento liarse a manta a cabeza e dicir que sin un custe enerxético axeitado a produción de aluminio isto ten arreglo, isto é seguir enganando as familias, seguir enganando os traballadores e seguir enganando a toda a provincia de Lugo e a toda Galicia. Para enganar a xente que non conten comigo, para buscar solucións como atopamos con gobernos anteriores, estou a disposición. Son o mesmo presidente que era cando Alcoa tiña que confrontar co goberno central do presidente Rajoy e cando agora Alcoa ten que entenderse co presidente do goberno central, o señor Sánchez. Non mudei a miña opinión nin a miña posición. Para España é imprescindible ter unha fábrica de aluminio primario. Para ter unha fábrica de aluminio primario é imprescindible un custe enerxético que sexa compatible coa viabilidade desa fábrica. En este momento, o custe enerxético en España é incompatible coas industrias electrointensivas. Sí, tamén de Alcoa, el diario.es pregunta que, aparte de que haxa marxe para que o Goberno central actúe, que pensa facer a Xunta cas súas competencias en industria? O mismo que fixemos cos gobernos do presidente Rajoy, cos gobernos do presidente Zapatero, exactamente o mesmo. Propoñer, concretar e acreditar que é posible manter unhos precios de enerxía que sexan compatibles coa produción de aluminio primario. Exactamente o mesmo. Si solucionamos durante a crise económica do ano 11, 12, 13 un marco referencial para as industrias electrointensivas, se pode agora, máis que nunca, dado que máis que nunca Europa non pode perder empregos en musculatura industrial, agora, máis que nunca, podemos solucionar con unha metodoloxía exactamente igual á metodoloxía que o Goberno da Xunta de Galicia veu plantexando nos últimos 10 anos. Otro tema, Faro de Vigo pregunta si se reunirá el PPDA con los partidos para regular las condiciones mínimas de seguridad durante la campaña y hablar de su duración. As condicións durante a campaña son as que se estableceron no protocolo sanitario. Efectivamente, polo que sei, o vicepresidente tivo unha reunión coa Federación Galega de Municipios e Provincias, que son os responsables da instalación dos colexios electorais. O protocolo para os participantes na mesa electoral foi aprobado hoxe no Consello e as propostas que tanto o Goberno de Euskadi como o Goberno de Galicia propuxeron á Xunta Electoral Central foron aprobadas no día de onte na facilidade do voto por correo. Por tanto, todo o que se refire á administración electoral é o que viñemos facendo durante estos días. Sabemos con antelación que é o que temos que facer, sabemos con antelación como teñen que estar preparados os colexios. Se van a contratar a 130 persoas expertas en seguridade e en prevención da saúde para supervisar todos esos colexios e vamos a traballar para darlle a maior seguridade posible á xornada electoral. Sí, sobre o protocolo de eleccións tamén, que Europa Press quere saber se se introduciu algún cambio despois de telo presentado esta semana aos concellos.
Entendo que os cambios que se van a introducir son os que onte nos comunicou a Xunta Electoral en relación co voto por correo. Non sei se hai algún cambio a proposta dos concellos ou non. No caso do que houbera, por suposto que o atenderíamos sempre que na Xunta, sempre que consideremos, de acordo coa lei, que é posible. Os únicos límites é a lei orgánica de eleccións española e a lei galega. Non temos máis límite que esa legislación. O obxectivo é facilitar acudir aos colexios electorais con tranquilidade. Pénsese que neste momento xa podemos acudir a un restaurante a xantar ou a cear a partir do luns co 50% de aforo. Desde fai semanas podemos acudir a calquera terraza instalada en calquera beira rúa de Galicia ou en calquera praza. Por lo tanto, isto se irá normalizando e todo parece indicar que a finais do mes de xuño pois non haberá limitacións, polo menos as limitacións que conocimos nas semanas anteriores. E unha máis sobre eleccións, el diario.es quere saber se cree que a abstención será maior do habitual por culpa do coronavirus e se é así que pensa facer a Xunta para evitar que isto suceda. Eso vamos a saber a medida que vayamos que nos vayamos acercando ao calendario do 12 de xullo. Eu creo que as eleccións van a ter un componente de participación normal. Nos xogamos moito. Sin dúbida, nun momento de extraordinaria dificultad para Galicia, hai moita xente que quere decidir e opinar co seu voto que tipo de goberno, que tipo de parlamento quere, e eu estou convencido que os galegos maioritariamente van a querer tomar decisións. Fai 4 anos que non son consultados, non son unhas eleccións improvisadas, non son unhas eleccións por incapacidade de gobernar, senón son unhas eleccións por fin de mandato. E, por lo tanto, esperemos que esa seguridade que de momento estamos convencidos que podemos garantir sexa a seguridade e a normalidade do día electoral. Pero, ademais, pois temos a maior facilidade histórica para votar por correo. E é que non necesitamos ir á oficina a retirar as papeletas, ni necesitamos ir á oficina a entregar o voto, senón que podemos instar a correos, de acordo co dictamen da Xunta Electoral de onte, podemos instar a que un carteiro, que é un funcionario público, e que ten absoluta imparcialidade e absoluto rigor no seu traballo, e que non hai ningún carteiro en España que se someta ao risco de cometer un delito electoral. Por conseguinte, ese carteiro fedatario público a efectos de voto pois pode levar as papeletas ao domicilio e pode recoller o voto no domicilio. Por conseguinte, esa é, digamos, a maior actividade e a maior decisión dunha Xunta Electoral Central que eu recorde dende que hai eleccións democráticas en España. Radio Nacional de España recaba a súa opinión sobre o ingreso mínimo vital que se acaba de aprobar. Desconozco el contenido y alcance del ingreso mínimo vital. Creo que un ingreso mínimo vital unido a un itinerario de búsqueda de empleo me parece que es necesario en la situación en la que va a vivir España y en la que ya está viviendo en las últimas semanas y con más intensidad en los próximos meses. Me parece que de la misma forma que las comunidades autónomas gestionamos ya desde hace muchos años una renta de integración social y gestionamos las pensiones no contributivas, debemos de gestionar esa renta de ingreso mínimo, porque es lo que hemos venido haciendo desde el principio de las transferencias y de los estatutos de autonomía, que es la gestión de las rentas de integración social y la gestión de las pensiones no contributivas. Por tanto, espero que lo que se ha decidido para el País Vasco, lógicamente con el mismo criterio, se decida para el conjunto de las comunidades autónomas. El País apoia as palabras da portavoz parlamentaria do seu partido, Cayetana Álvarez de Toledo, nas que chamou terrorista o pai do vicepresidente do Goberno, Pablo Iglesias, pola súa loita contra a ditadura? Hay alrededor de 30.000 fallecidos en España por una pandemia y millones de españoles preocupados por su futuro. Y yo creo que basta ya de este tipo de espectáculos parlamentarios, ya sea en pleno o en comisión, que estamos observando en el Congreso de los Diputados. Los gobiernos lo que han de hacer es gobernar e intentar aproximar posturas con la oposición. Y, desde luego, un gobierno no puede buscar
provocaciones y enfrentamientos con la oposición. Es evidente que el Gobierno ha perdido los papeles en las últimas semanas y lo que pretende es que la oposición también los pierda. Y yo lo que creo que ningún compañero de mi partido o de otros partidos de la oposición debe de entrar al señuelo del Gobierno para crispar, provocar y perder los papeles todos los políticos españoles. Aunque solo sea por el respeto a los 30.000 fallecidos y por los millones de ciudadanos que están perdiendo su empleo. Creo que en este contexto, más que nunca, cometeríamos un grave error si contestamos a las provocaciones de un Gobierno que ha perdido los papeles y si la oposición también pierde los papeles. Dúas preguntas de Galicia Confidencial. Indica que Extremadura anunciou que terá que recortar o sueldo aos funcionarios e outras autonomías xa barallan ante a gravidade da crise. Tras a crise de 2009, a Xunta tamén conxelou soldos e pagas extras. Pregunta si garantiza ese comprometo vostede a non baixar ou conxelar salarios ou pagas extras aos funcionarios galegos nos vindeiros meses ou anos. E, por outra banda, indica que fai un mes criticaba o Goberno Central por non querer abrir guarderías e anunciaba a súa intención de abrilas para Galicia no momento en que o permitiran as fases do desconfinamento. Considera que neste caso se equivocou e que foron precipitadas as súas críticas ao Goberno? Que eu saiba, o que critiquei e sigo criticando o Goberno é que non houbera protocolos educativos en España. Que haxa protocolos para os bares, que haxa protocolos para as terrazas, que haxa protocolos para facer deporte ou que haxa protocolos que impiden a mobilidade no interior dunha comunidade autónoma e, sin embargo, que non haxa un solo protocolo para todo o sistema educativo. O sigo criticando, me parece que é un grave error. En aquel momento que dixen, e manteño o que dixen, os pediatras galegos nos estaban advertindo que con algúns riscos, pero que consideraban que esos riscos eran asumibles. Posteriormente se pronunciou a Sociedade Española de Pediatría. E veu acreditar que esos riscos son riscos que non poden non considerarse. E no contexto, xunto coa consulta que fixemos ás escolas públicas e privadas, as escolas infantís, tomamos a decisión de sustituir a apertura de esas escolas por un paquete de conciliación extraordinario que acabo de referir. Por conseguinte, volvo a reiterar, creo que non estuvemos acertados como país cando non quixemos establecer protocolos educativos e, neste momento, dado que a comunidade científica non é pacífica desde o punto de vista das escolas infantís, sobre todo de 0 a 3 anos, pois entendemos que, ante a dúbida, o máis prudente é xustamente, valga a redundancia, a prudencia. Por iso tomamos a decisión que acabamos de anunciar. Non estaba escoitando. A dos funcionarios estaba respondida? Perdón. Nós temos un presuposto do ano 20, temos un presuposto aprobado no Parlamento de Galicia que vamos a cumplir. Non temos previsto tocar as retribucións dos funcionarios. Si na próxima legislatura o Goberno que se haya elexido das urnas vai a tocar ou non tocar a retribución dos funcionarios, eso supoño que ninguén pode acreditalo, salvo calquera que quere dicir unha cousa e facer a contraria. O que sí digo é que Galicia ten 3.000 millóns de euros de débeda inferior á media da débeda pública do conxunto de España. E, por tanto, Galicia debería de ter algunhas capacidades que non teñen outros gobernos que están excedidos no promedio de débeda pública sobre PIB. Eso é un dato constatable. En canto ao que se vai a facer en relación con este asunto, con calquera asunto concreto, dende logo estarei gustosísimo en poder contestalo se os galegos me dan posibilidade para facelo a partir de xullo. Pero, reitero, nós, calquera medida que adoptemos, serán medidas razonadas e razonables. E a situación económica e financeira de Galicia está nunha situación que permite afrontar con dificultades, pero que entendemos permite afrontar os próximos anos. Eso sí, veremos como van a vir os presupostos do Estado e como van a afectar as facendas autonómicas. Pero, por concretalo, eu, dende logo, non teño previsto tomar decisións que xa tomei en legislaturas anteriores como consecuencia da necesidade das legislaturas anteriores desde o punto de vista económico. Unha última dúbida sobre o Consello de Europa Press sobre o bono coidado. O requisito de 806 euros por membro da unidade familiar serían brutos ou netos?
Boa pregunta. Eu creo que son brutos, pero me gustaría que posteriormente se confirme ese dato. As retribucións son brutas, non son netas, pero en todo caso confirmaremos ese dato. Moi ben, moitísimas grazas.